para sí, pero a realidade é terca, non? A relación entre a Xunta de Galicia e a Escola de Verducido durante estes últimos anos é unha relación de persecución e de asfixia. Porque o problema que hoxe nos ocupa non é novo, nin nace de repente. O problema vén de moito máis atrás e é certo que se encarniza coa supresión fai uns anos dun aula de infantil, preludio claro de cales eran xa as intencións do goberno galego presidido, como todos sabemos, por un militante do Partido Popular. E esas intencións víronse máis claras o curso pasado, cando nunha decisión unilateral da Consellería de Educación, sin previo aviso, sin consensuala coa AMPA nin con nadie, decide pechar un aula de primaria. E iso, claro, causa un certo estupor e un revuelo entre a propia comunidade educativa de Verducido e mesmo a comunidade educativa de toda Pontevedra. Unha decisión que non tiña fundamento obxectivo, salvo un que é o que move sempre a este goberno do Partido Popular, o económico. Deixar de invertir na educación pública, porque, contra o que opina o goberno da Xunta de Galicia, a educación pública é unha inversión e non un gasto. A educación non pode ser obxecto de mercadeo. Xogámonos moito do noso futuro en que haxa unha educación pública de calidade e asequible para todos e para todas. É a forma máis lóxica e máis sólida de avanzar. Non había o curso pasado, nin hai neste curso, ningún indicador obxectivo que xustifique a decisión da Xunta de Galicia. A matrícula mantense estable durante os últimos 20 anos. Por lo tanto, se hai estabilidade na matrícula, con as flutuacións normais que pode haber dun curso para outro, este non pode ser un argumento para pechar unidades. Non hai tampouco unha perda de calidade no ensino, todo o contrario. O Colexio de Verducido ven sendo exemplo dentro e fora de Pontevedra e mesmo de Galicia polos seus métodos pedagóxicos que o levaron a recibir numerosos premios e incluso a colaborar coas escolas da admirada Finlandia. Mesmo este ano está inmerso nun proxecto de colaboración cunha escola de Caldelas de Tui, que é unha mostra do dinamismo e da implicación do profesorado de toda a comunidade educativa. Fíxense se hai calidade que a escola non só é utilizada polas familias da parroquia, senón que hai familias de Pontevedra que levan ali os seus fillos e fillas precisamente polo nivel e por un proxecto pedagóxico innovador e atractivo. Tampouco hai motivos desde a situación das instalacións, xa que o Concello de Pontevedra non duda en investir o necesario para manter o centro en perfectas condicións. Poden aseverar tanto o profesorado como os propios pais e nais dos alumnos e alumnas. Por lo tanto, está claro, clarísimo, que o único motivo é reducir gasto no público. Porque non nos engañemos, reducir non se reduce nada. O que se fai é recortar no público que acaba por incrementarse no privado. E só serve para ampliar máis a fenda entre os que poden e os que non poden. Vostedes apostan polos que poden e non lles importa deixar tirados aos que menos poden. É un feito, estamos a vivilo noutras comunidades autónomas, que se ven corroborando con actitudes como este peche. A vostedes e ao presidente da Xunta éncheselle a boca cando falan do rural, da necesidade de asumir os retos de consolidación da poboación no rural. Hai dúcias de declaracións do señor Feijóo nese sentido. Incluso hai unha lei recentemente aprobada, en febreiro deste ano, a Lei 5/2021 do Impulso Demográfico de Galicia, recién saída do forno, publicada o 9 de febreiro e coa que o actual goberno autonómico pretende atacar a despoboación favorecendo o asentamento no rural de familias xóvenes. Pois ben, léanse vostedes, por favor, os 109 artigos da lei e logo traten de explicar o peche das unidades de primaria en Verducido. Coincidirán connosco que resulta unha incoherencia pretender fixar poboación e atraer familias ao rural e ao mesmo tempo suprimir servicios tan básicos, tan elementales e tan necesarios como a escola pública. Señor Domínguez, vostede fai uns días foi a Verducido a falar coas familias afectadas por esta decisión. Alí parece que entendeu a situación e as implicacións
e comprometeuse a tender pontes entre unha xefatura territorial impermeable ás solicitudes da AMPA e a comunidade educativa. En definitiva, deulles vostedes esperanza de que a situación poidera revertirse. Días despois, o seu grupo municipal votou en contra da proposta do Partido Socialista do BNG. Iso, con todos os respectos, queda bastante feo. Dá a impresión de que, inda que vostedes non teñen nada de comunistas, si teñen moito de marxistas dos irmáns Marx, porque aplica aquela famosa frase de Groucho: estes son mis principios, si non les gusta tengo outros. Espero que nestes días deranse conta da incoherencia da súa postura e hoxe aquí decidan apoiar a nosa proposta. Será bo para vostedes, pero será moito mellor para a comunidade educativa de Pontevedra. Non podemos permitirnos perder un centro de referencia como é o de Verducido. E esperemos que neso hoxe haxa unanimidade aquí. Moitas gracias. Está claro que, e o dixo incluso agora mesmo o señor Domínguez en propias palabras súas, aquí un problema é un problema económico. Desde o punto de vista económico non é posible mantener a escola abierta. Entón, entramos no de sempre, entramos na parte económica da cuestión. E, claro, se aceptamos o seu discurso, que non o aceptamos, se aceptamos o seu discurso, vostede está justificando o despoboamento do rural. Porque, claro, se non se pode manter unha escola con poucos nenos, entón o rural de galego, en moitos casos, debería absolutamente desaparecer. Non? Porque casos de escolas con poucos nenos danse en moitos lugares de Galicia. Precisamente, o goberno de Galicia, perseguido por un militante do Partido Popular, acaba de aprobar unha lei que busca loitar contra esa despoboación, busca trasladar o apoio a aquela xente, a aquelas persoas que queiran asentarse no rural. E, evidentemente, para eso é necesario manter, como mínimo, uns servicios básicos esenciales, non? Un deles a educación. Por lo tanto, aquí hai unha incoherencia dentro do Partido Popular. O é A ou é B. Pero as dúas cosas non poden ser. Por outra parte, a situación do Colexio de Verducido, repito, é a mesma agora que foi o ano pasado, o anterior. Todos esos anos. É a mesma. Pequenas fluctuacións de matrícula normales en calquera colexio. E entón non sei por que ahora sí, antes non. Pero o que máis me preocupa é se vostede xa sabía todo isto fai 15 días, por que non lles contou aos veciños de Verducido? Por que lle deu esperanza aos veciños de Verducido? Por que lle dixo que iba a tender pontes coa xefatura territorial? Por que os foi ali a enganar? Por que non lle dixo isto mismo que me está dicindo hoxe a min aquí? Non o acabo de entender. Entón, claro, insisto neses principios marxistas que tanto daño fan na política. Insisto neses principios de Groucho Marx. Tanto, non creo que haxa ningún argumento pola súa parte para non poder votar esta moción a favor, incluso desde o punto de vista da súa propia estrategia política do goberno de Galicia presidido por un militante do Partido Popular. E nós insistimos na necesidade de que escolas como a Escola de Verducido, que é un exemplo de pedagogía e innovación, se podan manter abertas e se consoliden. Nada máis, moitas gracias. Retomando as últimas palabras do señor Mosquera, aquí, claro, búscase calquera cousa para mezclar churras con merinas porque non interesa falar do que interesa. Entón, se habla de outras cousas para diluir o debate de fondo. E o debate de fondo é que a Xunta de Galicia ten as competencias en materia de educación, non as ten o Concello de Pontevedra, non é o Concello de Pontevedra quen pecha a Escola de Verducido, e a Xunta de Galicia toma unha decisión puramente económica, dicindo que como a xestión económica non é sostible, entre comiñas, entón hai que pechar a Escola de Verducido. Pero é unha decisión que toma a Xunta de Galicia, que toma a Consellería de Educación. Logo, o resto desa historia de si a culpa do Concello non é a culpa do Concello é a táctica lóxica e evidente que ven utilizando o Partido Popular cando as cousas non llevan como lle teñen que ir. Pero claro, decir que as competencias en materia de ordenación do territorio só as ten o Concello de Pontevedra é mentir. As competencias en materia de ordenación do territorio son da Xunta de Galicia. Son da Xunta de Galicia. Tamén son da Xunta de Galicia. As materias en cuestión de loita contra a despoboación son da Xunta de Galicia. Por tanto, non son do Concello de Pontevedra. Decir que o Concello de Pontevedra non está a investir agora
Fíjese, decir agora que o Concello de Pontevedra non está a investir no rural cando está facendo a maior inversión probablemente de toda Galicia no saneamento do rural, a ver, pudo buscar vostede outro exemplo, pero non ese. Por lo tanto, non espurruñe, céntrese. Esta é unha decisión que toma a Xunta de Galicia, que toma a Consellería de Educación, en base a uns datos que tampouco son así como vostede di, non é que entren 3 nenos, entran 9. Non 3, entran 9. Por lo tanto, claro. E logo hai un tema que é máis preocupante para vostede e para a súa formación. Porque, claro, vostede di que vostede se comprometeu a que mantiveran unha reunión e que dentro de pouco serán contactados, próximamente serán contactados. Pois mire, cando vaixan a ser contactados, xa terán na man este informe da Xunta de Galicia que lles chegou este venres, donde lles di que nanai de la China. Entón non sei para que os van a contactar, se ya lles informaron que non. Entón, non sei, parece que vostede non ten nin a capacidade de actuar diante da Xunta de Galicia para que, alo menos, este informe salga despois da reunión, non antes da reunión. Porque, entón, para que van a falar se xa a Xunta de Galicia xa lles mandou, firmado por o secretario xeral técnico da Consellería de Cultura, Educación e Universidade, un señor que se chama Manuel Vila López, lles mandou un informe ante as queixas. Entón, de que vale a reunión que vostede vai a propoñer? Que capacidade ten vostede de influir sobre a Xunta de Galicia? Actúan como unha delegación da Xunta de Galicia ou actúan como o Grupo Municipal do Partido Popular? A mí non me queda moi claro. Bueno, a mí sí me queda moi claro. Creo que a vostede tamén debería quedar claro e decirlle aos seus compañeiros que garden un poquinho as formas, que esperen un par de días, polo menos, porque entón, para que van a ir a falar se xa está tomada totalmente a decisión? Eso tamén quere decir e marca un pouco cal é a súa capacidade para influir no goberno da Xunta de Galicia. En fin, vostedes non creen na escola pública. Vostedes, eso de que estamos ante o maior orzamento da historia, dice, home, despois de 9 anos de recortes, ou de 10 anos de recortes, este presupuesto teria que ser bastante máis alto, moito máis alto, pero non o é. Pero non o é, porque vostedes non creen na escola pública, non creen na educación pública. E non, é así, hai que asumilo así, teñen que asumir así, non? Esa é a realidade. E a Escola de Verducido non se cerra nin por motivos pedagóxicos, nin por motivos de falta de alumnos, non se cerra porque vostedes teñen unha filosofía moi clara de ir erosionando a educación pública en beneficio da privada. E non pasa nada por decilo. Non pasa nada por decilo, pero hai que decilo. E esa é a realidade da situación. Nada máis, moitas gracias.